Benvidos a unha nova sesión destes directos de QPC, como cada martes e xoves ás 3 da tarde. Seguimos ca nosa rolda de alcaldes e alcaldesas da Costa da Morte, un pouco para botar unha ollada e ver como os concellos poden axudar as pequenas empresas, os autónomos, a superar esta crise. Hoxe facemos parada en Carnota para falar con Juan Manuel Saborido, Moma, coincide como Moma, que leva aí casi un ano a fronte do goberno, con a maioría do Partido Socialista. Boas tardes, Moma. Hola, boas tardes. Boas tardes a toda a Costa da Morte. Moitas gracias por estar aquí, ademais con estes aparellos do demo que sabemos que che encantan. Sí, é verdade, é o meu forte, é o meu forte. Que nos iba a dicir que íamos estar tendo unha entrevista en directo a través da pantalla, non? Hai uns meses. É verdade, sí. As técnicas sácanos de moitos apuros, pero nestes casos, que nos diría que podíamos estar como se estuáramos na casa ou na propia oficina do Concello, que xa estuvamos algunha vez falado, tía máis eu, e agora estamos falando aquí por as tecnoloxías estas modernas, que ten que ser así, claro. Isto, fíjate, para o que está ocurrindo agora, demostrou que se pode facer e traballar e non impedir que estes contagios víricos prosperen. Mira, pois fíjate, é unha demostración máis que as técnicas chegaron aquí para quedarse. Eso non cabe duda. Se che digo, bueno, como levaches antes de nada o confinamento, todo isto a fronte dun concello, ademais, con poucos meses de experiencia, como foi para ti toda esta crise? Bueno, a verdade que estábamos nun plano despois de maio, do 26 de maio do ano pasado, bueno, das eleccións, unha alegría grande para o Partido Socialista, Carnota nunca gobernou, chegábamos cunha alegría, cunha ilusión por parte do Partido Socialista daqui de Carnota de facer as cousas, ter que demostrar que as facemos diferentes. Se non fóramos diferentes non nos presentábamos máis grupos que un, non? Presentanse máis grupos nos eidos da batalla política e estábamos aí, tiñamos encarrilado certas cousas, tiñamos proxectos, penso que proveitosos e dun certo calado que a xente demandaba xa desde fai tempo. E, bueno, truncouse todo isto, porque, claro, ahora ven este fenómeno que non conocía nadie, e faixe un pouco ver a vida de outra maneira tamén, xa, porque unha que xa non che permite ter aquela perspectiva de proxecto novo, de cousas, senón que non é que che fai pensar en que como sales desta, como a saúde de todos os veciños e os veciños de Carnota sala da maneira máis intachable, non? Intachable, quero dicir, que non teña repercusión, non? Na saúde da xente nosa. Collámolo con moita preocupación, porque era Carnota, os primeiros datos que había do problema que viñan de China, despois de Italia, a faixa de máis edad, pois, é a que máis sofre o problema deste virus. Carnota é unha poboación moi envellecida, entón, bueno, a preocupación, pola miña parte, o equipo de goberno foi máxima, non? Dixemos, mima, isto como o barco que se vai ao garete, a ver o que pasa, porque se a que máis afecta ainda a población de máis edad, foron uns días moi duros, a primeira semana, hasta que empezas a coller ritmo, estamos aquí desde o minuto cero, do 13 de marzo, hasta o día de hoxe, o equipo de goberno e a policía local e o funcionario da casa, o tesoreiro, e claro, estábamos aquí un pouco entre todos mirando de reolla a ver por onde viñen os tiros. Bueno, tuvamos a aguantar ese de esperar, de que cada día que pasaba e cando salíamos de aquí ás 6 da tarde ou ás 5, desde as 7 da mañá, dicíamos, un día menos, bueno, non morreu ninguén, non? Non morreu ninguén, ainda non nos entrou o bicho, tal. Depois viñeron unhas cousas que houve dentro do Concello, que foi unha familia afectada, chamoulle protocolo, tal, por iniciativa deles, que foron os que nos informaron que estaban afectados,
Depois ven outra persona maior que fixera viaxe de inserso, é sospeitoso de que fora por eso, que ainda a día de hoxe non podemos ainda dicir nós, xa non somos autoridade para dicirlo, pero a propia autoridade sanitaria do Sergas non nos dixo que efectivamente fora COVID, pero bueno, toda a sospeita ven de que sí, de que fixera viaxe de inserso e que podía ser aí o sitio onde se contaminou, non? E aí xa houve un momento máis, digamos, máis de poñernos en alerta, máis en alerta do que podíamos estar aínda. Pero, bueno, a partir de aí, a verdad que as persoas que estiveron confinadas co protocolo saliron ben, saliron sin problema, levaron ben e saliu todo ben. E, bueno, e o finado que morreu, pois tampouco tuvo máis eso que ele é a súa persona, nin a súa dona, nin os seus fillos, non tuvo máis repercusión. E a partir de aí, bueno, dicir que, bueno, despois que a experiencia vai ser candadura, saber que as barreras propias do que somos, Carnota, que somos dispersos, e que non tampouco as persoas tampouco non era un agravio de, como supoño no urbano, que tens que estar pechado aí nun piso e tal, non? Pois aquí en Carnota, gracias ao entorno que temos, permítenos ainda levar uns confinamentos máis suaves, con preocupación. E hoxe xa ha chegado, ves cousas que a experiencia che di que as barreras estas naturais e o sota cabalo rei, que chamo eu, de dicir distancia, máscara de sitio que teña que ser necesaria, lavado de mans, o sea, apelar á responsabilidade individual. E con estas cousas xa eu entendo que non son autoridade sanitaria, pero polo que din as autoridades, onte mesmo o señor Gestal, con estas cousas, un sentidiño, como fixamos nós, a campaña de pé de playa, máis a campaña para todo o Concello, un sentidiño, e con estas tres cousas que che marcan as autoridades sanitarias, parece que non debería de haber problema. Todo indica que non debería de haber problema. Sí, falaba onte Gestal que a ver se somos capaces de con esas medidas batir definitivamente o COVID e que non volva por aí por outubro. Que cousa houbo que che marcou e que che vai quedar para toda a vida de todos estes meses, de toda esta crise sanitaria? Houve algún detalle, algunha vivencia? A máis detalle foi esa, que cando o dato era en Italia de que as persoas maiores, estamos falando de 60 anos para arriba, non? Que somos casi o 70% da población dos 4.000 veciños e veciñas que temos aquí en Carnota, e cando o dato ese era o que onde iba a funcionar máis, onde iba a ser máis virulento o virus, e onde iba... Eso foi unha preocupación que eu tuve unha semana bastante fastidiada. Estuve moi preocupado por a nosa xente e por os nosos maiores, porque, ademais, que cabe dentro do... Temos que dicirlo, ti e máis eu, que somos máis xóvenes, que todas estas persoas que fixeron isto, que está aquí, que todos estamos disfrutando, que foron os que máis, hasta para o virus, non? Que foron os máis perjudicados da cuestión. Eso foi un tema que máis me preocupou, porque, claro, a loita era, non quero ser filósofo, non, pero a loita era que non sabías por onde che viñan os tiros, non? Un virus, tal, moi contagioso. Oxe xa tes a información que tes e deixa de ser contagioso se ti sendo asintomático ou se és responsable e o reconoces e vas a un centro de saúde, fanche a prova, aí e ti xa estás respetando a teu pai, a máis a tua nai, a máis a todo o teu entorno, que para empezar o que máis nos preocupa a todos, non? Os nosos. Esa é unha información que tes hoxe, naquele momento non se sabía. Eu, ao principio, dixen, bueno, isto ven polo aire e vai polo vento. Ainda non sabíamos moi ben como funcionaba o virus. Eu pensei que era unha peste, que tamén está calificada. Pandemia, peste, que se é unha peste, te imagínate o que fai cos vegetais, non? Por onde pasa, seca todo. Esa era a preocupación. É a primeira ignorancia que tes cando non conoces cousas, e non tes coñecemento, e non tes andadura. Pois eu pensei que ia ser un nordeste destes bravos que ocorre aquí entre nós en Carnota, un leste destes bravos que tes unha plantación e seca xa toda. Por a forza do vento, como exerce a forza sobre o vegetal, e a seca, non? O sea, de tanta velocidade que non resiste o vegetal. E como dicían que esta era unha peste vírica,
Podía ter unha afección moita, en todo o caso, a estadística que viña de China e de Italia, hacia as persoas maiores, dixen, mima, isto vai vir unha peste, e se nos van todos, nuestros queridos. Bueno, preocupado, sí. Preocupado. Iso preocupoume, porque eu son moito de rayarme tamén nese sentido, obedezo moito a quen sabe, e a quen me informa, e sofrí o primeiro peldaño que tuve que pasar, xunto que é verdade, que estuve aquí ca xente da casa, esta policía local, que fixo un traballo encomiable, o tesoreiro funcionario daqui do Concello, desde o minuto, ainda sigue, digolle que colla un descanso, non hai maneira, desde o primeiro minuto, sempre rodeado dos que éramos, non? Depois o resto da xente estuvo confinada porque había que estarlo, claro, xa era norma, de alerta sanitaria, pero tamén recoñecer que todo o mundo estuvo teletraballando, agora tamén xa me estou relajando un pouco, pero para que sepamos, non? Que foi unha experiencia dentro do administrativo, cousas que no administrativo che levan hasta setembro do exercicio, están feitas ao día de hoxe, porque teletraballaron e iso permitiulle traballar máis tempo na casa e sacar o proceso administrativo máis rápido, porque claro, cando estás aquí estás moito de visita da persona, atención ao público, e as cousas van, sabes, van de outro xeito, van a outro ritmo. E estando ti na casa, pois, os procesos administrativos enfócalos máis, céntraste, estaban en plena comunicación comigo e a compañeira teniente alcalde, entón, as cousas foron moito máis áxiles, as cousas que a Diputación e que a Xunta. Fixéronse con unha axilidade que, cando falei con eles, dixeron, joder, pois é verdade, non teletraballar ten esta visión que non sabíamos, que fíjate que o COVID, agora xa estou salindo do plan A, que era o mal que nos puxo o COVID, e é o plan B, que é que se pode estar na casa e podes estar traballando. E no rural, máxime para a Carnota, que estamos poñendo agora a fibra en todo o Concello, pode ser un sinónimo de traer esa outra lectura, de que Carnota teña futuro para traballar desde as casas. Moita xente, que hoxe nin se nos ocurría. Sempre estamos ainda ca filosofía esta de que cantar silla é sinónimo de ser productivo. Cantar silla non é sinónimo de ser productivo. Productivo vese se se fai ou non se fai, pero se non se fai é cantar silla, simplemente, ou a estancia, non? Non sei se me explico. Sí, perfectamente, e espero ademais que quede nos concellos, e ainda hoxe recibimos tamén algunha nota de prensa do outro lado da comarca, na que varios sindicatos de funcionarios piden que os concellos tomen en serio o teletraballo, vaya, nos parece que esperemos que quede efectivamente e que se poda ir compaxinando o traballo presencial con o teletraballo para os profesionais, para os funcionarios dos concellos. Bueno, dando un paso adiante, como está sendo desescalada? Como ves aí a veciñanza? Bueno, a nosa veciñanza sempre foi moi prudente, sempre foi atenta, bueno, sempre hai, a ver, somos 4.000 personas, ainda dentro dese pouco que é 4.000 personas, quero dicir, en comparativa con cidades ou con... Sempre foi moi responsable, non? Non é que fora máis responsable que a xente de Madrid, porque estuve falando con un amigo que pasou o confinamento en Madrid e dixo, ti sabes o que é por acá, por a Gran Vía, é estar ti só andando por a Gran Vía? Claro, aí quedas un pouco descolocado, non? Iso é un dato moi forte, pero, bueno, tamén aquí en Carnota fixos igual, non? Aquí foi máis fácil, porque ao vivir no rural, a vivir da maneira que vivimos nós aquí en Carnota, pois, sempre tes a tua horta, tes uns espacios, podías ir 100 metros, o sea, podes ir 100 metros para diante, 100 metros para atrás, bueno, é diferente, non plantes unha leituja que de paso sirva porque aumentou moitísimo as plantacións destas caseiras de que os que temos unha hortiña ao lado, pois, dedicámonos e aumentoulle moitísima venta a xente que fai deste viveiros para cuestións, e estaban sorprendidísimos, non? Aumentoulle moitísimo, porque claro, teremos a posibilidade de non ter outra cousa que facer, dedicámonos a plantar leitujas e coles e que cada un pimentos e que cada un lle fai falta, non? Pero aparte deso, un confinamento diferente, claro. O confinamento de Carnota non é o confinamento do Milladoiro, non? Por dicirlo de alguma forma, ou de calquera área de garito que vives nos 60 metros cuadrados e punto, e cunha televisión para todos os da casa. O confinamento noso é diferente, somos un privilexiado nese sentido, tampouco non vamos agora a deixar de reconocelo. O confinamento no rural a un confinamento no urbano non ten nada que ver.
Pero, bueno, preocupantes tamén, se che dixen, non quero ser pesado, non? Pero a nosa preocupación era a faixa de edad onde a virulencia do virus era máis proclive a actuar, non? Aí foi onde a preocupación era moi vital. Nós tuvamos, xa vistes, non? Xa vivistes, xa sabes, que tiñamos aí uns EPIs do ano 2002, de cando fora do Prestige. Iso resulta, fíjate como a vida tantas voltas dá, non? E foi a primeira punto de partida, cando ao día seguinte, o 14, o 15, nos chaman do Virxea de Xunqueira para dicirnos se lle podíamos axudar en algo, se tiñamos EPIs, se tiñamos... E lle dixe, non, mire, temos uns EPIs aí nun galpón que é de propiedade municipal, onde é multiusos, onde as cousas de obras do Concello e tal, temos aí un stock, que ainda non sabíamos canto stock tiñamos ni nada, era unha cousa que quedou almacenada aí do 2002, non? E, bueno, a sorpresa foi agradable, claro, neste sentido, tiñamos un montón de FFP2, que son as catalogadas que chegaron a vender por aí, sei que a un precio, bueno, a un precio casi de bolsa de Wall Street. Bueno, fixamos esa solidaridade ca Virxea de Xunqueira, co hospital de referencia que temos en Carnota. Quedamos, a xente que nos fixo a petición quedou moi satisfeita, non? Porque, claro, estaban en pelotas, porque un dos problemas que nos colleu en pelotas foi que a sanidade pública do Estado de España e do Sergas de Galicia viuselle que tiña unhas carencias moi importantes en canto a EPIs e a isto de que eu vino tamén xa no meu sector, no privado, que a veces os EPIs parece que é un gasto inútil, non? Que é unha pérdida de tempo, que é... Ahora te conta que os EPIs e as medidas de seguridade e saúde nos traballos e en todos os sitios son un factor productivo e son un factor importantísimo. Non é gasto, é ingreso, é inversión. E agora demostrouse con este tipo de problemas. Falando xa de inversións, que medidas pode tomar aí o Concello para axudar as empresas, os autónomos, para paliar toda esta crise que temos en riba? Nós aquí no Concello de Carnota estamos en permanente contacto co presencial, cando se pudo, antes telefónico, co noso empresariado e tal. O esencial, toda a comarca, non? Eu falo de Carnota, pero basicamente creo que foi porque foi norma para todos, para toda España, non? E houve esencial que houve cousas que xa non pararon, realmente. Houve así medios, a construcción, bueno, cousas así de... Sabémoslo, non? Que se declararon esenciales e panadería, carnicería, supermercado, tal. Así que parou aquí afectados, Carnota, pois sí, parou floristería, que despois xa abriu tamén ao pouco, parou a mellor a mercería, sabes, a mercería, estas tendas que venden roupa, parou sobre todo a hostelería e a restauración, non? Bares que teñen sempre o noso... Xa dixía quen era Gabinete Galigari, non? Que lugares, non? Para nós eso son os sitios. Bueno, eu creo que a política desde o Goberno Central foi moi acertada neste sentido, de non deixar ao pé dos cabalos a ningún sector. Pensaron en todos os sectores. Bueno, a ver, non é o mesmo traballar que estar nun ERTE ou que estar sin cargas á Seguridade Social, autónomos, que che sufraguen os gastos, non, da Seguridade Social. Non é o mesmo, evidentemente, pero, bueno, quero dicir que para un paso temporal, unha faixa de tempo como foi moi acertada as medidas do Goberno Central, de non deixar a ninguén no camiño, de apoiar. Nos aquí a Carnota, a esta xente, a restauración, claro, Semana Santa, todo chafou un montón de ingreso para esta xente nosa, para a restauración e aloxamento, pero, bueno, tampouco non quedaron desamparados de todo. Desde o Concello, dixámoslle, non, aos empresarios deste sector, dixámoslle,
a ver, nos estamos pendientes que está toda a Federación Española de Municipios, xa, non a galega, sino a municipio, para que Madrid desbloquee unha cláusula que hai que se fixera na lei de Montoro, do goberno de Mariano Rajoy, en canto aos superávits, xa non dixo na totalidade, pero por menos na mitade da totalidade, e que ao final, se a negociación pides, chegas á mitad, non? É o mercadillo que temos sempre cando negociamos, non? E por menos a mitade do superávit, que non o deixara usar, e nos adquirimos o compromiso co empresariado destes sectores que non foron esenciales para falar, a ver, en que vos podemos axudar nisto. Estamos á espera, é unha cousa que é fora do noso ámbito, estamos á espera que se resolva esta pregunta da Federación Española e da Federación Galega de Municipios e que nos poda desactivar, porque, bueno, a mí non me gustan os cohetes, nin os artificios, nin voulle dar ou voulle tal, ou tal. A ver, primeiro hai que ver se hai acompañamento económico, e despois falamos, temos un acompañamento económico X, e despois dicimos tal. Outra cousa é a campaña que fixamos conxunta de todos os sitios, establecementos, unha cartelería que corremos a cargo, as páginas do Concello a cargo de información, de todo eido, do que é prevención, do momento que vivimos, e todas estas cousas xa corremos a cargo, non? Eso sí que podemos facer, non cabe nem máis que ter un traballo conxunto e facelo da mellor maneira posible, non? Fixamos cartelería estática en todos os negocios e todos os autónomos que temos no Concello, que pensei que eran menos. E é un dato, ainda menos mal. Quero dicir, menos mal podían ser máis, non? Pero pensei que era menos. Que dato é? Creo que andan nos 180, así, solo de... Somos Carnota, que, a ver, non é que seamos pequenos ni grandes, somos o paraíso, pero, bueno, en canto a sitios, ao mellor necesitamos ao mellor máis cousa, pero, claro, isto xa é unha intención privada que ten que velo e facelo, non? Non é unha obrigación. E iso sí, fixemos as campañas, fixemos agora nestas últimas reunións a dicir que vai agora salir nas webs do Concello e tal, e fixemos a estática esta de a pé de praia, do sentidiño, eliximos xa como xa un pouco o marketing da Xunta, gustounos un pouco o marketing ese de sentidiño, porque nos parece que é unha cousa que vai chamar, é que, aunque se é foráneo non entende o galego, vai che dicir, coño, que pasa aquí, porque depois xa os logotipos xa reflexan o que pasa, e como vos galegos, pois temos que dicirlle a quen chega que este está con retranque, algo me quer dizer. Sentidiño, a pé da praia, en todas as praias, en todos os puntos de baixadas ou de onde somos máis visitados, como son os hórreos, de Carnota e de Lira, e bueno, e agora estamos á espera deso, non quero ser máis carcoso, pero bueno, estamos á espera que nos desactiven, porque non temos partida presupuestaria para unha cousa que non se sabía que ia a ocurrir. Entón, a partida presupuestaria que nos pode levar é... Aí a idea será un pouco fomentar se poden usar eses cartos na promoción turística, non? Que polo que vimos falando, ademais un concello como de Carnota con casi a mitade das vivendas se dedican a vivenda turística, supoño que a promoción, incluso a desestacionalización é un das poucas cousas que pode facer un concello para axudar. Sí, a ver, nós sí, é verdad. Temos, xa foi dato, non? Xa creo que vos fixaste mención de España, somos sexto ou quinto de España, de vivendas turísticas. Sí. En porcentaxe, sí. En porcentaxe, sí, por número de habitantes. Sí. É un... A ver, é un dato, ademais é un dato de... que tampouco non queremos que sea efecto chamada. Ahora mismo, hasta ahora estuvamos así, rezando que visitara máis, porque hai que dicirlo así, somos egoístas, somos da Costa da Morte, pero nós queremos que veña, a xente queremos que veña para Carnota. Porque lle podemos, ademais, podemos demostrar que é o sitio, podemos demostrar, pero, bueno, é unha filosofía, un argumento, que seguramente os concellos veciños todos teñen tamén os seus, non? Pero, sí, é verdad, temos de 3.500 vivendas, casi 1.500 son de oferta turística, non? Entonces, claro, hoxe hai un valor añadido
que este problema que estamos vivindo é o que busca a xente, exactamente. Estar nunha casa é o que debe de facer, ademais, a xente. Estar nunha casa, ir á praia. Temos 25 kilómetros de praia, de litoral, perdón. Temos unha praia de 7 kilómetros, pero temos 25 kilómetros de litoral. Entón, claro, iso é tal cual, como se o marcara Simón desde Madrid. Unha casa, ir á praia e vir para a casa. O sea, é tal cual, o que pide hoxe o momento de hoxe. Este é o sitio máis seguro. Non sabemos o que é o sitio máis seguro. En canto que se sabe hoxe do problema, Ahora ben, claro, é unha preocupación tamén para os que estamos aquí, que a interrelación entre nós e os que veñen se leve como hai que levalo. Como di a pé de praia, sentidiño. Praia, casa, se tens que ir á restauración vai, establece un formato de convivencia entre os que sodes, vaste para casa, o hostal e a restauración de aquí vai cumprir ao máximo en canto a limpeza e a desparasitar, digamos, o que non é un parásito, pero é un virus, a homoxenizar e a facer as labores de desinfección que ten que facer, que estou seguro, os nosos restauradores de aquí e conócelos, son moi exquisitos en todo, na restauración, no produto autóctono, e agora van facer outro campo que é a desinfección e a seguridade para os seus locales, non? Estou seguro, sabemos que son así, que xa son de naturaleza. E con eso non deberíamos de ter problemas. Non deberíamos de ter problemas. E pois apelar á responsabilidade individual, que non me canso de repetila, dixo onte o señor Gestal, aquí o que máis hai que apelar nestes problemas é a responsabilidade individual. Vostede ten unha febrícula hoxe pola tarde, non costa nada, chamas teléfono, dixe, oye, e como la tuvo? Pois teño así ou teño andando. Mandanche un derivanche a un sitio, eu sei, porque xa vivín este domingo pasado con unha persona do meu entorno. Derivanche, vas ali, pum, fancha a prova, dixe, non, usted está como un buxo, está san como un buxo, bueno, pois veña a vivir. Agora, dixe, tes un problema, tens que aislar, non andar por aí, pintando a canela e rascando o cuco para fastidiar aos demais. Que era dunha maneira ignorante, pero agora que sabemos que iso é un protocolo que temos que ter en Sota Cabalo Rei, pois vámonos a facer, non? Temos que facer todos, os de fora e os da casa. Xa que falas das praias, da visita de turistas, ese medo, certo medo que está acollendo algunha xente a que cheguen de fora, con esa dualidade da necesidade que temos de que veñan para volver a reactivar a economía, vai haber algún control nas praias de acceso de algún tipo, vinculoche isto co susto do ano pasado, do incendio, se hai algunha medida tamén para os aparcadoiros. Sí, estamos no Concello de Carnota, estamos apostando sempre, non, para que a xente veña de fora, pero claro, é unha doble vara aí que nos trae un pouquiño a todos así, como que non estamos facendo todo ben que tiñamos que facerlo, como que non está compensando con conservar un espacio natural para virlo visitar así e salirse de rositas, por decirlo de alguma maneira, non? Porque abaixo nos espacios e en todos os sitios porque só a Praia Grande, a de Carnota, de 7 km, pues, ten varios accesos, abaixo aos veciños e as veciñas de Carnota está significando diñeiro. O diñeiro quero dicir que hai socorristas, hai terrenos de aluguer para aparcadoiros, hai uns gastos. Hai unha limpeza do entorno, hai un cuidado do entorno, hai o que se chama a Brigada de Obras para limpeza de praia. É claro, hai aquí unha cousa que non cadra que cando é así, por exemplo, non, por facer puntos de comparación, non? Ti imagínate Sanxenxo, non? Ou San Francisco, bueno, pero non nos está lonxe a las Rías Baixas, aquí ao lado, San Francisco. Claro, ten un consumo, o sea, a praia, aí pois a xente consume, non? En Carnota non é así nun porcentaxe do que nos gustaría. Se te ven á praia, vai da praia e lárgase. Claro, isto, se ti estás, isto é como a cuidarlle as galiñas e depois meter o raposo, non? Deberíamos de un pouco sufragar os gastos, os de fora, non digo os de aquí, pero os de fora deberían un pouco tamén sufragar un pouco de gasto e tal.
estamos traballando neso, é un espacio de renatura e de conservación, tampouco non temos unha competencia para entrar a saco, digamos, de alguma maneira, para dicir, fago unha ordenanza e xa arreglo todo isto, non é tan fácil. Entonces, bueno, ao día de hoxe, o que dis ti, que me preguntas, sí, vamos a facer un control sobre todo en dous sitios, Boca do Río e a Raña de Carnota, vamos a facer un control de cantos temos abaixo, cantos podemos ter, e vayamos arriba, sabes? Pero vamos a facer ainda dunha maneira moi artesana, no sentido de que estarían persoas arriba de control e persoas abaixo de control. Nos estamos falando agora, estamos dibullando a ver se para o ano que ven podemos ter unhas barreras xa de control automático para un pouco colaborar e contribuir que os espacios de abaixo sepas que dá para tanto e que a partir de aí se acabou. Das volta busca esta vida, non? Por dicirlo de alguma maneira. E un pouco tamén estás colaborando que baixa a que eses espacios sean cobertos e non sean os veciños e as veciñas de Carnota a que che cubren o espacio do aparcadoiro a un veciño de fora. Non é con ánimo, o sea, é unha contradición, non? Tamén, pero queremos que veñan, pero temos que contribuir todo ao costo e ao disfrute do que é o entorno, non? Non sei se me explico, expliquei. Sí. Hai que tomar medidas, sin duda, sobre eso. Bueno, que máis? Vamos dando paseos adiante. Tamén do sector turístico deuse pa diante o Faro de Lariño, o Hotel Faro de Lariño. Vaise retomar, vaise facer algunha dentro do Concello, algunha obra de acondicionamento en toda esa zona. Sí que había un proxecto tamén do anterior goberno por aí. Sí, mira, o Faro de Lariño estaba pendente porque, bueno, entre que o Goberno Central leva tempo xa sin ter equipo de goberno, digamos, ou asentamento de goberno, isto pertence a unha zona de autoridade portuaria. A autoridade portuaria, ao fin e ao cabo, depende de Madrid. O sea, un pouco así, un pouco raro, pero as autoridades portuarias, non? Pero, bueno, non sei que máis nos doía no aspecto da inversión e de poñer en valor e de darlle unha promoción económica, é que, a ver, aí ao lado era en Corrobedo, non? Que se aprobou o aproveitamento do faro e que nós, Lariño, non o aprobaran, porque cadrou aí toda nunhas certas eivas ou de goberno, o que sabemos todos que pasou en Madrid, non? Fomos a Fitur, a cousa estaba en marcha, seguía en marcha, fomos a Fitur, e ali, pois, un pouco, pois, con Teresa Rivera, bueno, co equipo e tal, xamoslle saber que, non que, a ver, que era un espacio destas características, aprobado xa había pouco en Corrobedo ali ao lado, e que non tiña por que Lariño ser diferente, bueno, baixo o noso punto de vista, fixamos entender. Pablo Arangüena, bueno, ali estuvamos falando, tal. E, bueno, chegou ao Porto. Claro, os tempos burocráticos son os tempos burocráticos. Tuvo que constituir o goberno e chegou ao tempo e constituíuse e aprobouse. Non foi por fora do que xa nos dixeron desde o primeiro momento que non iba a haber problema e tal, que non lle vían problema, vamos. E un proxecto, bueno, para un aproveitamento do sitio, das habitacións, do que hai para a restauración, de un sitio que é ali antigo transformador para almacén, bueno, e vai estar, eu creo que é unha boa medida para o Concello, porque teña aloxamentos e porque teña desas características e en espacios naturales especiales, claro, donde, digamos que a calidade do turismo vai ser tamén un aspecto que hai que cubrir, non? O Concello, se o podemos cubrir. Despois, con respecto a unha inversión que había aí para a zona do goberno anterior, non estou todo, pois eu teño moita retranca e depois estaba moi mal, pero, bueno, nos cando chegamos había moitas cousas, outros proxectos, como hai agora, como vai haber, cando chegas, os concellos, veña quen veña ou vai a quen vai, hai proxectos, que é o que ten que haber. Depois, lévalos a cabo, traballalos, buscalle o acompañamento económico, buscalle as debilidades, buscalle a fortalezas e buscalle quen lle toca, quen emprende a investidura para sacalos ou non. Con que nos topamos neste caso? Topámonos con un proxecto que tiña un acompañamento económico de 200.000 euros de recursos propios do Concello. O sea, non sei se me explico, pero estamos falando de Carnota. O sea, é como a cerrar esa porta
Faslle 14 aparcadoiros para as caravanas e unha fosa séptica. Por exemplo, tiña. Entón, dixemos, isto, bueno, claro, un protexamento, ao mellor para o anterior, como xa decidiu marchar, eu non sei se lle quería meter o recado ao que viñera, bueno, non sei. Esas son cuestións que eu non podo ser 100%, eu sei o que se viviu na Diputación con ese proxecto, pero, bueno, tampouco non é o sitio para agora para falalo. Pero, entonces, é inasumible, non, ese formato. Decidimos, o equipo de goberno, iso é como a cerrar a porta. E, de feito, contemplados nos propios presupuestos, de día de hoxe. Entonces, o que decidimos foi fazer un modificado, lógico, falamos ca Diputación, entonces está a Gader tamén, no proxecto, e fixemos un modificado, e o único que fixemos foi do que había, sacar as caravanas, sacar a fosa séptica do sitio, do entorno, facer o resto do proxecto, que é o recinto do que era o antigo campo de fútbol, o que é o campo de fútbol, a mamotreta aquel, bueno, que paisaxísticamente non aporta nada ao sitio, facello a caída suave, porque cando se fixo o campo, fixose falta o nivel e se fixo un desmonte de tal, facella a caída suave, facella a baixada sendada pola caída suave, facer, en vez de 2 pistas de pádel abaixo, facer unha pista de pádel suficiente, consideramos, e o que é o aglomerado da carretera desde o Faro ata a carretera 550. Bueno, iso vai dentro do campo do posible, subvencionado pola Diputación, é un valor de alrededor de 170.000 euros. E, bueno, estamos agora na fase de os procesos que son singulares tamén, non? Porque as administracións non é só a nosa que é a máis cativa, a pequena. As de arriba é un vin de mover tamén, porque, vamos a ver, se temos os informes favorables das sectoriales, porque nós estamos afectados polas sectoriales sempre, non? Fagamos o que fagamos, sempre nunca dependemos de nós, sempre dependemos do que opinen outros. E a carrota é así, en todo. Vais onde vais, porque en todos os sitios hai un hórreo e xa estás afectado por patrimonio. En todos os sitios hai un río ou un riachuelo, estás afectado por aguas de Galicia. E en todos os sitios está Res Natura, porque da 550 para baixo está Res Natura. O sea, nunca estás con voz para dicir, eu son de Carrote, vou aquí e vou facer isto. Olvídate. Nunca mandas para nada. Manda sempre outra xente. E neste caso é así. E agora estamos pendientes das sectoriales, que é un pouco raro que se xa non tiñamos feito o traballo das sectoriales do anterior proxecto, agora por eliminar cousas que xogan a favor, ademais, no espacio que é de Res Natura e conservación, ainda non temos contestación, entendes? E iso apúranos un pouco porque os prazos son os prazos. Se nós tuvermos ahora xa o visto bo de conservación, solamente apelando xa ao anterior, se tuvermos o visto bo que xa temos de costas do Estado, que iso sí que podemos un pouco falar desde o goberno e dicir, oi, mira, que é o mismo que o anterior, e, bueno, apurarnos e fixaron xa o aprobamento. E faltanos costas de Galicia e faltanos conservación de Galicia. E unha vez que esteamos eso, pum, a licitar e facer. Sí, de proxectos tamén e de datas podemos falar tamén desa senda que debería unir xa dende hai anos o Monte Pindo ca fervenza do Ézaro, que lle chamabas un ABC cando falamos a última vez, e que hai un proxecto de 2006. 2006, sí. Sí, falamos, cando fui do Faro do Lariño tamén o falamos en Madrid, sí. E que? Hai algún avance con eso? Por a parte de transición ecolóxica, MITEC, non chama agora o Ministerio ese. A ver, agora, a transición ecolóxica sabémola, ahora entendémola, e as persoas que agora teñen a responsabilidade de estar que son funcionarios de toda a vida, tal, pero, bueno, as políticas de hoxe no MITEC non son moi, veno con moitas púas aí os temas de agora, as melloras do borde litoral. O meterse, sabes, está dando, porque tiñamos que ter unha explicación galega e tiñamos que ter unha explicación o resto de España. O sea, isto non é o levante español e isto non ten nada que ver ca costa do norte de España é menos que a do sur.
Entonces, claro, aí como está dando problemas que veñen estas cousas raras, cambio climático, chámalle como quires, e están levando por diante todas estas infraestructuras que se fixeron a pé de praia, imagínate no Mediterráneo, que Dios te libre que subir a marea como sube aquí 10 metros, entendes? Que ali sube medio metro, está tendo problemas. E claro, están vendo que as inversións millonarias e tal, e pois cada 2 por 3 hai que facer reformas todos os invernos porque rompen as cousas que fan, das melloras, pero neste caso nos enfocamos o que é unha salida dun pobo, é un pobo que quere salir e comunicarse con outro e pasar un río e, bueno, porque fundamental é iso, é que a salida do Pindo é moi farragosa, non vas pola carretera, non... E as cousas fixeronse mal naquele entonces de poder facer as cousas que vai facendo, fixo o que se fixo, e agora a solución que ten é iso, un voladizo e levar a xente por o voladizo e depois onde se pode chegar, por tal, claro, é un sinónimo de moitos millóns de euros. Moitos non, bueno, que é. E engancharías xa con outro concello e con outra... O sea, estamos falando de que ves do Monte Pindo e te meterías na fervenza de... Sabemos o que significa todos a fervenza do Éza, non? Entón, claro, collería unha riqueza tamén cultural importante para o visitante, para os veciños e para todos. Falaban o alcalde de Dumbría e a alcaldesa de Cee incluso de levar esa senda ata Caneliñas e ata Gures. Sería unha riqueza tamén, un reclamo para a comarca espectacular, pero... Espectacular. Eu estuve nesas reunións e nesas cousas. A xente de aquí entendemos, o delegado aquí do goberno entende, o Rafael Eimil, o delegado do goberno, bueno, o responsable de costas de Galicia, entende. Aquí entende todo o mundo. En Madrid, tens que andar un pouquiño máis, sabes, sin pensar, pero que despois el temporal lleva todo por delante e bueno, naquele entonces foi pola crisis económica, non? Que se aparcou. Agora estamos co COVID. Tampouco non é o momento de soltar pasta para esas cosas. Entonces, é unha desgracia que lle toca a veces os proxectos. As pasarelas de Madeira, do Pindo, de Boca do Río, Lira, tamén terán que esperar outro ano máis, non? Para ser restauradas. Daste conta, non? Que as peticións estas que lle teño ali de martillo, para que, joder, manteñemento, coño, tampouco eu creo que non lle estamos pedindo nada do outro mundo, dicía eu, non? Manteñemento do que hai, manteñemento. Eso é unhas hidrolimpadoras, que eu non sou entendido do tema, non? Pero supoño que é unhas pulverizacións para darlle unhas proteccións ás madeiras. En definitiva, sempre lle digo, que se vexa que ten dono, coño. Que se vexa que ten dono, que non está abandonada. Con eso xa chega. Está ben. Mira, hai unhas semanas saltou aí a alarma por... Dicían que a Xunta iba a talar 6.000 árboles aí no Monte Pindo, na súa contorna. Sabes, por temas de prevención de incendios, que nunca tal fixo, e agora... Sabes se hai algo disso? Sí, dixo, Chubaldo. Quero que ti tes xa de primeira, porque é fundamental para que a xente sepa que debería de saberlo, pero, bueno, non é culpa da xente. A veces é máis culpa que mal informa que é culpa da xente. E pois a xente, claro, ve unha información nas redes sociales e non vamos falar xa o que significa esas redes sociales para a xente, para todos, para nós. Que che pon a cabeza como unha pandereta, literalmente. Pero, dígoche, mira, nós tuvamos xa preocupación desde o minuto cero, en Carnota, co tema do lume, co tema da seguridade dos núcleos poblacionais. Temos 52 núcleos poblacionais. Carnota. Entón, estamos metidos aí entre o monte e o mar. Eso, o monte está... O monte ainda está menos abandonado que o agro, hoxe por hoxe. Que ainda van comunidades en todas as parroquias e van facendo, non? E van o que poden, non? As mancomunidades de montes, dos veciños e das veciñas, non? Van facendo a súa... Eu penso que están traballando, hai que darlle o xapón, non? De que fan o que poden, non? Abaixo non, o agro xa pertenece a todos e a todas e ese xa está na man de Dios. Eso é red natura, non le toques e hai que se críen jabalís e culebras. E arriba,
non sei se foi polo movimento, se foi por así... Bueno, é o clásico. Eu estou convencido que tens que ir aos sitios para escutar e para poñer en valor e despois... Pero a nosa experiencia que temos desde que chegamos, levamos 9 meses, fomos a política social, solucionamos un problema de servicios sociales no Concello de Carnota como nunca se fixo no Concello de Carnota. Como nunca. Xo digo porque hai 12 traballadoras traballando a xornada completa, nunca tuveron esa calidade de traballo, e estamos atendendo todos os casos. Cando estaba no caixón, era máis fácil dicir, bueno, é a xunta que non resolve nun ano, é verdade. Pero, bueno, se ti pos pé a que as cousas se fagan e como a política social, que estou cambiando de tercio, pero e temos todas as horas que necesitamos para todos os nosos casos vulnerables de maiores do Concello, e temos a nosa xintiña, as nosas mulleres, que son todas mulleres, podem ser homes tamén, pero neste caso son todas mulleres, estupendas, traballadoras, profesionales, e están contentas, están facendo o seu traballo e estamos tendo a nosa xintiña cuidada. Que xo, para min xa, dos 4 anos, se me quedan, non sei se me quedarán, pero do que me quede, eu estou satisfeito xa, no que é a andadura da miña política desta primeira andaina, porque fixamos en 8 meses ese traballo. E con respecto a outro, tamén foi unha outra consellería, a de medio rural, e topeime que está dividida, medio rural está dividido, sabes, non é como antes. Está a prevención e incendios e está o que é o destiño do chan dos montes, non? Dirección de montes. Non está Chao, nunca mellor dito, na dirección de montes, e na outra está Tomás Fernández Couto. Estuve con ele 4 veces. Está a prevención de incendios. E dixen, mira, Carnota ten este problema. E o home, por sorte, era coñecedor do territorio. E ven aquí a Carnota e dice, joder, pois ten razón. É verdade que Carnota é un sitio que periódicamente sufre uns problemas deste tipo e tal e cual. E dixen, mira, home, eu non digo que vayas a facer o que non se fixe aquí en 30 anos, pero por lo menos unhas faixas de seguridade onde se pode ir facendo, facerlo comprometidos e vámonos a facer. Vai contratar unha empresa ou sea, está contratado, temos convenio con SEAGA, unha empresa que fai traballos para a Xunta, e vanse remitir aos veciños, fixemos as faixas dos núcleos, nas parroquias de Samamea e de Lira, porque hai que empezar, non podes empezar por todo, máis 10 kilómetros de vía, que che dan en lineal para vías, e vamos facer unha faixa de 50 metros de seguridade alrededor deses núcleos poblacionais. E claro, iso é un sinónimo ao mellor dese arboricidio que fala con a xente. E por non se enterar ou por non se querer enterar, porque eu conozco esa xente, son sumamente inteligentes para enterarse e quererse enterar. O que pasa é que, bueno, sona mellor, a mellor outro vende máis ou fai política de alcantarilla, chamo eu, política de alcantarilla. Pero, bueno, con vir aquí ao Concello e preguntar, xa non había máis lugar a que trataran de equivocar a población. Teñen que ver esas talas que se viron na zona de Lamas de Castelo, que tamén se está xerando aí unha polémica. Estas son as mesmas ou son diferentes? Non, estas non obedecen ao mismo. Non. O que se vai facer con SEAGA, o COVID tuvo paralizado, porque SEAGA ten un protocolo de actuación que o Conselleiro de Medio Ambiente que é asambleario, non sabes, para dicirlle que a cada veciño, convocalo a unha asamblea e dicirlle, porque claro, ti ao mellor, imagínate, non che vai a tocar toda a finca, e tamén é contributivo que vas ter que pagar algo. É unha cantidad despreciable, porque ao final os veciños acaban, por as experiencias que houve noutros sitios, acaban dicindo, joder, límpamo todo que douche 40 euros, que che cobran 15, non? Eu cobramo todo que che dou 40, non? Pero non, porque a faixa fai un dibuixo por onde é a faixa, e ao mellor o teu terreno é máis grande, pero só che fan a faixa, non? E no caso deste, que me falas dos arboricidas, estes son, a ver, nós estamos facendo desde que chegamos, porque temos conciencia nese campo, ecoloxista tamén, conciencia ecoloxista, sí, pero de prevención tamén hacia os propiedades dos veciños. E o que non podemos facer é requirimentos, como estamos facendo, fixemos moitos o ano pasado, e na maioría salindo todos ben. Outros é máis difícil, non? Porque hai persoas que a mellor xa nin están aquí, non se sabe de quen é o terreno, son máis complicados. Estamos continuamente con a nosa policía local e urbanismo, mandando o requirimento en man, facendo saber a xente, e a xente está obedecendo a lei do 18 da prevención
contra incendios. Entón, o que non podemos facer a administración pública é ter todas as nosas propiedades bastante peor que é o que estamos requerindo. Entón, estamos falando de que estamos facendo servicios de nós, de exemplo, en canto aquí diante do propio Concello, entre o Concello e o Centro de Saúde, eso era, non sei como calificarlo, non quero ser tal, pero bueno, era para ver. Era unha selva ao lado do colexio, do patio do colexio, e ao lado do Centro de Saúde de Carnota. Cunhas condicións que vimos o rabo cando nos caeu un ciprés aquí en frente do Concello, que, por sorte, caiu na horta e non lle caiu riba da casa a persona do lado, a casa do lado. E aínda non acabou a sorte aí, que resulta que veñía unha traballadora do Concello 15 días dispós e caeulle aínda un jamallo dos que quedou do ciprés e caeulle riba do coche recién comprado. Dixe, bueno, aquí eu creo que nos están avisando de arriba. Isto non é a Xunta xa que nos está avisando. Aquí nos está avisando Nuestro Señor. E aquí algo raro pasa e vamos ter que tomar medidas. Entón, o que non se nos ocurre é de sentido común, é ter árboles que sí, que me encantan os árboles e viva a naturaleza. Pero non podemos ter ao lado das casas que lle pode caer riba dunha casa calquera que lle fachiza a casa e que lle acabe con todo o traballo de toda a vida, ou o peligro máis dramático que vivimos na boca do río o ano pasado, en setembro, que é que te vexas entre lapas toda a túa vida entre lapas. Entón, exemplo, é por require. Non podemos facer requirimentos, que xa estamos facendo mal, se esa é a crítica, divide por aí, e pus exemplo. Eso é o que está pasando, pero bueno, matices. Bueno, pois agora me salgo porque eres un corrupto. Bueno, xa se ir á corte a matalas todas. Pero bueno, esta é a política, Ubaldo, para iso nos presentamos, non? E vai che na nómina. Vaiche na nómina, iba a preguntar si da oposición si podía volver a aqueles anos de 99 a 2007, pero bueno, mellor pasamos páxina e falamos un pouco en clave marítima, se che parece, que outro dos puntos importantes dos motores económicos de Carnota. Volvendo un pouco a como a Xunta deixou esmorecer a Reserva Mariña dos Miñarzos, que foi un exemplo a nivel mundial, máis alá das polémicas internas que xerou, pero bueno, que deixou esmorecer pola falta de vigilancia e que, no fondo, o furtivismo segue a ser un dos grandes males tanto do sector, tanto en Carnota como no resto da Costa da Morte, que mesmo levou a un veciño voso a cabo en prisión por culpa dunha trifulca con un par de furtivos. Que pode facer un concello para intentar recuperar ese proxecto, para fomentar que a pesca artesanal non siga esmorecendo? A ver, é verdad que o proxecto eu vivino, vísteme que estuve a pé de obra naquele entonces, fun partícipe, ou sea, na medida do que era, que eu daquela era un veciño máis e fun partícipe, fun chamada a ser partícipe, eu era membro da Asociación Cultural Canle de Lira, durante 21 anos, fundador e membro non presidente, pero bueno, cargo da directiva. E fomos partícipes da Reserva Natural que se fixo en Lira, un proxecto que naquele entonces, bueno, o bipartito apostou, o goberno de Galicia apostou e non me extraña que apostara porque bueno, tiña unhas directrices de crear riqueza, de aguantar e darlle solidez á comunicación co produtor, cos mariñeiros, cos armadores, de que a sobreexplotación, sobre todo, e as formas e as maneiras de non tratar ben o medio son importantes. Iso é a base importante, que o produtor vexa que a forma de que faz as cousas son importantes, non se pode facer de calquera maneira. Pero, bueno, ao final faz a trayectoria desde aquela hasta hoxe, ves que nese campo, por exemplo, a sobreexplotación si daquela era brutal, por chamarlle así en términos de escala, que eu fun ao mar tamén hai 30 anos, eu andaba ao mar en Portocubelo, e acórdome, éramos ao mellor 80 personas salindo todos os días a faenar, que hoxe son 10. Quero che dicir como xa o propio medio, a vida, foi un pouco xogando a favor,
por dicirlo de alguma maneira, nesto, non? Na sobreexplotación. Eu acordome que daquela levábamos o barco onde eu andábamos con 800 nasas, que calábamos 2 veces ao día, o sea, eran 1.600 nasas que levantabas todos os días. Non? Un barco. E éramos unha flota, daquela éramos unha flota de barcos grandes. Hoxe, as embarcacións xa son grandes, poucas, creo que, non sei, non teño datos para falar de datos, pero poucas, as que se ven ali no porto. No Pindo xa non existe, produtores, só o marisqueo, e, a ver, que che quero dicir con isto? Non sei se me entendes, que ese era, de verdad, o valor, despois, alrededor deso, xiraban outros proxectos de turísticos, de pôr en valor o levar a xente para que vira, bueno, un añadido, non? Digamos, un suplemento do sentido de nacimento da idea, non? O sentido de nacimento da idea é que o produtor, o que anda ao mar, o que fai unha actividade, vexa que as cousas non van ben e debense a unhas causas. Non é que non vayan ben porque alguén mande de Madrid ou de Bruselas dicir que non vayan ben. Non van ben porque algo estamos facendo mal. E facerse autónomo do problema. Pero a realidade da vida, agora, a día de hoxe, ten máis dudas ainda o tema, porque agora xa está un factor que me parece a mí que teñemos que valorar, que é o cambio climático, a temperatura da auga, como cambiou no tempo daquela hoxe, e estas cousas cambian o hábitat tamén mariño. Creo que teñen unha relevancia xa por riba dese nivel que se baraxaba nese entonces. O como a cambiar a flora, cambia a fauna. As condicións nos sitios son as que marcan a temperatura, a salinidade, a contaminación, tamén ten un factor, pero eu penso que é primordial. Eu digo porque estuve, antes de estar aquí, agora estuve nunha empresa, sabes, do sector acuícola, e teñen esas medicións que fan día a día, fan 3 veces a veces de medición de auga, durante xa un exercicio a mellor de 30 anos, e ti ves as temperaturas que había hai 30 anos, collidas a pé de praia, aquí en Lira, máis en Quilmas e onde teñen granxas, e colles hoxe as temperaturas e falas cos biólogos e que é un cambio. Hai un grado de diferencia. Un grado na auga do mar é moita diferencia. Eu digo xo porque cando fui do Prestige, no 2002, xa nós, no que era a granxa, tiñamos, así, notamos un cambio na flora, non? Que é que nos daba problemas, porque entraban xas algas, colapsaban a entrada de suministro de auga, non? Pero xa había un ano así que notabas menos xa a laminaria esa que é a que máis daño fai para o bombeo e todo eso, non? Laminarias que son esas palmeras grandes que había antes. Todos falas cos mariñeiros de antes e dinchas cintas. Onde están as cintas? Onde están as bochecas? Onde está o memelo? Onde está, sabes, esta flora que agora non a ves? Entonces foi xa, estou che falando que isto debe de ser, o Prestige foi no 2002, e estas cousas empezaron a notar no 2000. A partir depois chegou o Prestige xa non foi agua bendita, acabou de rematar a flora que era autóctona, non? E agora hai zonas que din que empeza a recuperar algunha flora deste tipo, da que había non entonces, e, bueno, son estudios biolóxicos que eu creo que son tamén debate para facernos unha idea que a sobreexplotación non ten disculpa, non? E o matar a femia con ovas, eso xa debería ser de sentido común, xa non teria que ser tema de debate, case. Foi debate nese entonces, porque, bueno, había moita xente no sector e había de todo. Oxe, pois eu creo que iso pode se solventar, porque xa non son tantos no sector, e creo que tendo un sentidiño de respetar as ovas, de respetar as femias, de respetar o tamaño, estas cousas, non? Isto hoxe xa non debía ser tema de debate. Hoxe creo que o tema de debate xa é outro. Creo que cambiou no medio, que tiñamos antes e que temos agora. Iso que me parece a mí que hai que defendelo, sí, pero se cada hai que defendelo xa con un estudio máis amplio para a costa galega, non? Que está pasando.
Perfecto, perfecto. Parece unha boa valoración e esperanzadora ver que o sector está máis concienciado de que ten que Sí. cuidar o seu propio medio. Para rematar, que levamos unha hora aquí de conversa e se por ti pasamos a tarde inteira, parece, Mas ti xa sabes que nos atendemos moi ben. As dúas famosas cabeceiras que tedes aí, sei que, bueno, xa vivimos o ano pasado, bueno, o complicado que é que sexan as administracións públicas as que poñen, as que tiñen que cuidar e restaurar o tellado dun elemento patrimonial que pertence ao arzobispado. Sei que ademais o mantemento de varias das fincas que hai ao redor deses elementos depende tamén do Concello. Non hai ningunha posibilidade de que volvan a mans públicas estas cabeceiras. Non Bueno, está. estás que facendo unha introducción para saber algo máis. Ao mellor igual sabes algo máis, ou ao mellor Non, non, non non, sei non. a que te refieres. Ben, desde o punto de vista do goberno do Carnota, mas para que os de fora sepades o que son as cabeceiras e o que representan para Carnota. As cabeceiras, sí, están en dominio de arzobispado, pero son interés patrimonial e turístico, claro. Monumentos patrimoniais. Bueno, cando chegamos estaba a coberta de Carnota estaba, xa sabes como estaba, e aquí o exercicio que había feito nesta casa era que darlle a saber a patrimonio que o ocorrido, non? Que había unha coberta caída. Punto. Punto. A ver, claro, patrimonio, baixo a túa lógica, a miña, tiña que facer unha reacción, porque tiña que ser unha acción-reacción, porque dicirlle ao patrimonio, a ver, se é patrimonio nacional, o patrimonio terá que dirixir a que se terá que dirixir e terían que buscar unha solución. Solución non había. Non había. Había un proxecto no arzobispado, que fun ali 3 veces, que tiñan o que é a planimetría e o que se chama o proxecto de execución do que había que facer. En canto a estudio, traballo feito e compartido con patrimonio para a restauración da coberta. Pero, o de sempre, o que falamos ao principio, o acompañamento económico non se sabe. Non a ver quen se fai cargo. Invitar a comer, pero a ver quen paga. Bueno, estuve falando ali coa ecónoma, tal e cual, dixenme a situación do tema, bueno, pois por casualidade, tamén, que vai que dicilo, pero, bueno, de alguma forma tiñeme que dirixir. Nese intre, nesa semana, chamoume para presentarse para vir aquí o delegado do goberno, como se chama? Ovidio Rodeiro, chegou aquí por outras razóns, para presentarse, porque acababa de chegar eu e para presentarse. Entón, levei-no ali, dixenlle, mira, macho, isto, que che parece? Non, tal, un patrimonio, estábamos, que, en julio, falando desto, do 19. O patrimonio non é un patacón, ou, bueno, xa está todo o ano 19, non hai onde metelo e tal, onde sí, en turismo, sí, porque sempre hai máis marxen de maniobra, porque aparecen cousas e deixase sempre unha faixa de cartos para iso. No momento que eu dixo, a mí non me corta prendas, dicir que as siglas X ou as siglas B se portan ben co Concello de Carnota ou se deixan de portar, ou se porta mal. Se se porta mal, digo que se porta mal. Neste caso, falei antes de política social, falei de medio rural, estou falando agora deste caso. Chamou, non sei a quen chamou a turismo, supoño, e bueno, e dixo-llo e tal. A partir de aí entablouse unha conversación de turismo co Concello. Dicir, bueno, a ver como enfocamos e tal, a necesidade, vamos ver o proxecto, vamos falar con o arzobispado, e dixe, mira, eu fui ao arzobispado 2 veces, teñen o proxecto, falade con eles, e sabedes o acompañamento económico que fai falta. Se foi, falaron, tal, licitou o turismo, e fixo-se a coberta. E, bueno, que dicías, non? Que, si, os espacios sí, porque nos, a ver, nos por sentido común, se é un efecto chamada, é un efecto reclamo, os hórreos, que menos, que no que podamos, que tampouco non temos recursos como inagotables, non? Pero na medida que podamos vamos mantelos sempre limpos, sí, os espacios eses para que cando sean visitados, pois que os vexan nas condicións máis óptimas. Moitos veciños consideran que debería ser
cuestión do arzobispado, manter limpos todos esa contorna, ou que sexan directamente propiedade municipal. Xa, pode ser, eu non o discuto. Eu pensei que a ver, se queres adianto xalgo, pero nós en canto a retorais estamos traballando co arzobispado, son uns entornos, uns enclaves, bueno, non fai falta que cho diga, ti os conoces, a retorada de Carnota é bellísima, un enclave de Cosín por encima ten unha horta de moitas hectáreas, que dá para facer cousas. Estamos traballando, xa estuvamos xa desde o primeiro minuto, cando empezamos coa coberta do hórreo, pero ainda seguimos traballando, ainda seguimos apostando, hai dúas apostas de interese de promoción económica para ela, unha no eido da restauración, que é a hospedaxe, de hotelería, e outra no eido da universidade. Fíjate o que che digo. Que me dices? O sea que aí estamos, con promoción económica interesada no tema, nos interesadísimos, claro, por suposto. E o arzobispado, con todo o que dis, que efectivamente teñen, non sei se me dixo, o día que estuve ali, estuve 4 veces xa, teñen 1.400 rectorales ou unha cousa así, en toda Galicia. Estáme falando de, a min, xa solo a min, como alcalde dos veciños de Carnota, das veciñas, de 30 anos de concesión. Pero xa, agora, para casos a mellor do que estamos falando, incluso con unha prórroga de 20 máis. Lóxicamente, a inversión é importantísima por parte de Canafaga e van ter que aí un pouco doblar a rodilla porque, senón, claro, quen gaste tanto diñeiro aí vai facer falta un tempo para desempeñarse. Pero, bueno, eu creo que é de suma importancia para Carnota non ter eses espacios abandonados, nin siquiera para nós, como Concello, poder facer visitas, porque están de tal abandono que xa nin se poden entrar dentro deles. Están caídos. E, bueno, é unha salida para o Concello en canto a promoción económica, en canto a darlle un valor añadido ao sitio, non? Pois quedámonos con esa boa nova, que esperemos que sexa realidade nun futuro. Moitas gracias, alcalde de Carnota. Hasta logo, Costa da Morte. Boas tardes e gracias por aguantarme. Chao.